Trekking, bicicleta de montaña, kayak rappel, espeleoloxía e probas de orientación. A Raid Galaecia achegará todas as disciplinas dunha carreira de aventuras á Mariña Lucense, Muras e o municipio asturiano de Castropol. Creo que debemos de diferenciarnos de alguna maneira no turismo de buscar algún complemento diferente e neste caso creo que temos, non? Tanto co Illa Pancha como con isto, creo que é algo que nos vai diferenciar, algo innovador. E polo que a Diputación e o Goberno da Diputación apostou desde un inicio sin ninguna dúbida. Viveiro deu a Cubillo a presentación da multiproba que xunta deporte e natureza. A vila vai ser sede e meta da carreira. Esta é unha nova aposta do Concello de Viveiro polo deporte, convencidos de que a importancia de fomentar a práctica deportiva, pero tamén conscientes da repercusión turística que unha carreira deste tipo supón para o noso municipio. A Raid Galaecia desenvolverase do 10 ao 19 do vindeiro mes de maio. Dentro do Concello de Muras imos a ser a saída desta proba. É un momento único no que imos a ser o centro do mundo e creo que temos que aproveitalo. Participarán 150 deportistas europeos, uruguaios e brasileiros que competirán por equipos mixtos ou parellas. A Galaecia ocupa xa un posto destacado no calendario mundial. Esperamos estar á altura e en maio ofrecer unha proba de categoría que será a terceira do calendario despois da primeira que vai ser na zona de Cachemira na India e a segunda que vai ser en Paraguai en abril e seremos a terceira proba das series mundiais. En total serán 500 kilómetros de expedición polos 16 concellos mariñaos, Muras e Castropol. As horas de competición entre 74 e 120. Isto vai ser un motivo extraordinario de darnos a coñecer. Un motivo extraordinario. Por un lado está o deporte, pero por outro lado está vai facer unha cobertura extraordinaria do que é espectáculo deportivo de aventura que se vai facer durante esos días aquí na nosa comarca. Sen dúbida, unha ocasión única para pôr en valor o potencial da provincia de Lugo.